Auto Unión, que son coches do ano 30 e algo, do 30 ano, do 30 algo máis dos 40, que se trata de Audi, antes de chamarse Audi, chamábase era Auto Unión. E resulta de que son coches que incluso chasis, por, bueno, un dato que todo o mundo conoce, non? Pues os chasis son de ferro, son de aluminio, son do que sean, bueno, pues son de madeira. Realmente vamos a ter dúas unidades que son os únicos que quedan, un deles polo menos, incluso en España penso que non hai ningún máis. Temos varios Porsches, temos escarabajos, como podedes ver, este é un especial que se chama Speedster, que, bueno, é un escarabajo un tanto diferente por ser así máis baixo e demais.